ben na oficina, esta queda moi ben no gimnasio e esta non queda ben. Pero francamente eu tiro destas. Ves, eu tamén. Sí? Sí. Vale, pois mirade, esta para un uso perfecto, porque xa veñen como garantizadas, porque ben precitada. A abres e tes Para auga... un uso. Para un uso. Vale. Ao final, que vai facer que estén sen bacterias ou que teñan bacterias? A resistencia que teñen a que se doblen, por exemplo, se arruguen, porque eso vai xenerar superficies onde poden crecer as bacterias. Non me digas, esas todo que teña fendas arrugas, mal rollo. microscópicas. Exacto, todo Onda. eso, mal rollo. Vale. E despois, isto non o podes meter no lavalouzas a 60 graus, por exemplo. No, claro. Non vai aguantar. Entón non é bo para a higiene. O ideal son estas. Vale. Porque a superficie tamén é moi lisa e evita que se produzan os microorganismos. Entón ten esa certa ventaxe. Pero esas son tan chulas, como dicía Juan, Claro, está claro, quedan vas ao tan ben na gimnasio, foto. e claro, apetece. Porque esta xa vexo que hai moito tapón, moita arista... Sí, e eso ten un problemiña tamén, esta non sei como vai, produción deixou esta aquí. A ver. Tamén é importante isto que sexa a boca o suficientemente grande para poder limpala ben. Claro. Si tens unha moi guai, pero despois non podes limpala por dentro, a primeira semana non pasa nada, pero vas acumulando residuos, bacterias, vale. e non é moi Así que a boa cousa idea. non é ter unha destas e ila enchendo. Hai que limpalas a conciencia. Como e cada canto tempo, David? O ideal sería a diario. A diario? Sí, Isto sí, non o to- fai ninguén, hai que dicirlo. Xa, Juan, é isto non o fai verdade. ninguén. No. A que non? Sí, pero para eso Xabrón, como? A temos ver, esta. contamos. Temos E aí... como? Con a máis de 60 graus, decías, non? O ideal, lavalouzas, la metes no lavalouzas e esqueces. Si non, a outra solución é coller a botella e limpala cun... Ai, sí, eso simplemente teño cun para cepillo limpar por os dentro. biberóns, por exemplo. Por exemplo. E despois intentar limpar tamén as partes máis rugosas do exterior. Porque sempre miramos así, está limpo, non está limpo. E sigues Bueno, porque limpando. parece que no fondo é onde se vai pousando todo e non tes tanto en conta o que son esas ranuras da boquilla. Claro, pero todo que sexan irregularidades... Aí queda todo. mal Vale, rollete. Aquí é onde lle botamos a boca tamén, non? Non sei se influe máis niso ou non. Claro, depende, si sempre lle botas ti a boca non hai problema. O problema é Hai se que compartes ser a outra. botella, que entón xa entramos no mundo da mononucleose e Outro outras dato a cousas. ter en conta, sí, sí, O sí. ideal sería sempre utilizar tú a túa botella e desinfectala igualmente, porque podes ter un catarro, superalo, pasa un montón de cousas. Claro. Moi ben, pois estamos a ver como desinfectar estas botellas reutilizables, que moito levamos ao traballo, que teñen máis baterías que os inodoros, pero non é o único obxecto